Sí, bueno, moi bo día a todos e a todas. Grazas por estar aí detrás da cámara para asistir a esta rolda de prensa na que me acompañan a miña esquerda Javier Maroño, técnico de xestión en servicios sociais, e a miña dereita está Teresa Furelos, que é a xefa de servicios sociais do Concello. Hoxe vimos a dar conta da resolución das bolsas de comedor, tamén da adquisición de material escolar e a realización de actividades extraescolares. Eu o primeiro que me gustaría dicir a este respecto, a esta resolución, é que este ano tivemos un éxito na rapidez da resolución desta convocatoria e é que no día pasado, 17 deste mes, aprobouse a resolución definitiva e teño que establecer unha comparación sin ir máis lonxe co ano anterior, donde a resolución levouse a cabo a última semana de outubro, e nos anos anteriores pois falamos xa de que hasta o longo do mes de novembro non se tiña producido esta resolución. A presente convocatoria ten un importe de 651.000 euros. Tamén teño que dicir que o curso pasado falábamos de 620.000, polo que se pode percibir que houve un incremento este ano nas bolsas comedor de 31.000 euros. Foron un total de 739 expedientes de solicitudes de bolsa, o que non quere dicir que sean 739 nenas e nenos, sino que falamos de expedientes e en cada expediente pois pode haber un neno ou unha nena ou máis de un. Polo tanto, a equivalencia destes 739 expedientes estamos falando de 1.310 rapaces e rapazas que demandaron bolsas de comedor, actividades ou material escolar. Como xa sabedes todos vós, dispoñemos de dúas modalidades de bolsas comedor, unha por escaseza de recursos económicos e outra por conciliación. Eu teño que dicir que as bolsas que este ano estiveron dedicadas a aquelas unidades familiares e de convivencia que por escaseza de recursos pois precisamente teñen dificultades para non poder facer fronte aos gastos relacionados coa escolarización destes nenos e destas nenas. Ben, pois teño que dicir que se concederon 557 bolsas de comedor, 396 bolsas de actividades tamén concedidas e de material escolar 141. E un dato salientable é dicir que non temos lista de agarda en dita modalidade. É dicir que na modalidade de escaseza de recursos non quedou ningunha nena ni ningún neno sin estas bolsas. En canto ás bolsas de comedor destinadas a sufragar o custo do comedor a aquelas unidades de convivencia que teñen dificultades para conciliar a súa vida persoal, a súa vida familiar e laboral, teño que dicir que o máximo permitido na convocatoria eran 100 bolsas, que son as que se concederon, e neste caso sí que temos 26 bolsas en lista de agarda para o caso de que, pois algunha bolsa de conciliación ao largo do curso poden pasar moitas cousas e solicita baixa, pois estas 26 bolsas que están en lista de agarda poderían irse cubrindo. Decir tamén que, como novidade este ano, permitiuse a presentación da solicitude destas bolsas pola sede electrónica, polo que calquera persoa que solicitou estas bolsas pudo facelo desde a súa casa a calquera hora do día e podía presentar esta solicitude cómodamente. E tamén, como algo salientable e novedoso, é que nesta convocatoria fíxose un acordo que xa estaba falado do ano pasado para ver se éramos capaces de axilizar este proceso, e así se viu que sí, que se pudo axilizar. Pois realizouse un acordo de coorganización entre o Concello e a Federación de AMPAs de Santiago. Este acordo ten vixencia ata o ano 2022 e o obxectivo era establecer as condicións
de coorganización na xestión e tramitación das becas para as actividades extraescolares nos 13 centros de ensino público que temos en Santiago. Polo tanto, ahora Xavi vai nos dar máis aspectos técnicos deste tema, pero, insisto, atopámonos satisfeitos no sentido de que este ano este proceso púdose axilizar, xa digo, falamos con 2 meses casi de antelación e tamén que estas bolsas experimentaron ese incremento do que falei de 31.000 euros, pois que tamén era necesario facelo. E xa, sin máis, deixolle a Javi para que nos explique un poquinho máis. Pois nada, o máis importante, unha vez que a resolución está concedida, é non olvidarnos... O máis importante, unha vez que a resolución xa está concedida, sería non esquecer os períodos de xustificación. Con respecto ao material escolar, as persoas beneficiarias de bolsas de material deben presentar facturas orixinais dos gastos pola adquisición de material escolar como último día, o 15 de novembro do 2021. Por calquera medio sería válido, con tal de que sea un registro público, correos, a sede electrónica, non habría ningún problema. E o respecto do comedor e das actividades son as entidades colaboradoras as encargadas de facer a xestión de presentar a súa xustificación, é dicir, os beneficiarios non terían que facelo, senón que a entidade colaboradora de comedor ou de actividades a que ten que facelo, e teñen 10 días para presentalo como todos os anos, é dicir, sempre teñen que presentar no período dos 10 días naturais seguintes o mes que teñen que xustificar, é dicir, o mes de setembro entre 1 e o 10 de outubro, outubro entre 1 e o 10 de novembro e novembro entre 1 e o 10 de decembro. É moi importante o mes de decembro que o teñen que xustificar como último día o 22 de decembro do 2021. Unha vez que realicen os trámites, pois xa nos encargamos nós de continuar coa tramitación. Bueno, moi ben, non sei se Teresa quere decir algo ao respecto deste adianto que pudemos ter para esta resolución e na que a Federación de AMPAs, postas en contacto con nós, pois acadamos que estes prazos puderonse acortar. En principio, esto tuvo lugar, efectivamente, por la apuesta que hizo la concelleira Mila Castro en contratar y prever personal adscrito a este programa de becas comedor específico para la gestión rápida de estas prestaciones, porque antes teníamos personal que estaba ligado a un programa y con duración determinada, y ahora tenemos ya un personal fijo y estable, con un apoyo además de personal también que apoya al técnico de gestión, y siempre es la misma demanda que tenemos en todo el área social. Somos un servicio de atención a las personas, un servicio que ni tan siquiera en época de pandemia hemos cerrado las puertas y hemos dejado de atender a las personas, y teniendo personal que pueda atender las reclamaciones de la ciudadanía, siempre estaremos en mejores condiciones para atender a todo el personal. Sí que también cuando elaboramos esta convocatoria conjuntamente, claro, con Mila nos pedía que las solicitudes las estableciéramos con el menor papeleo del mundo, para que las familias tuvieran la máxima facilidad a la hora de presentar la documentación. También estuvieron el equipo de educadoras familiares apoyando en las oficinas y dedicadas exclusivamente a la tramitación de las becas, para facilitarle a toda la ciudadanía que tenía dificultades, porque hay muchas familias que tienen muchas dificultades a la hora de cubrir solicitudes y de presentar documentaciones. Efectivamente, la administración electrónica lo que ha facilitado a toda la ciudadanía es el que tienen un horario mucho más extenso en presentar la solicitud. Si bien
toda nuestra población sigue teniendo serias dificultades para entenderse con nosotros de manera electrónica, pero hemos tenido una colaboración estupenda con el Registro General del Concello, en que nos ha facilitado, y también se lo queremos agradecer, nos ha facilitado muchísimo que recogiéramos en nombre de las personas toda esa documentación y nos arbitraban unos horarios especiales para hacer la presentación de las mismas. Entonces, bueno, yo creo que principalmente es el que también el acuerdo que tú mencionaste, Mila, es muy importante porque las AMPAs están llevadas por padres y madres que voluntariamente prestan su colaboración totalmente gratuita a la hora del desarrollo y del desenvolvimiento de actividades en los centros escolares, y sí que para ellos el haberles aliviado de la gestión administrativa para la hora de la justificación les ha supuesto un alivio muy importante. Nosotros, la Administración electrónica ahora nos exige que los plazos tienen que ser sumamente fijos y no hay posibilidad ni de ampliarlos ni de aumentarlos, y entonces ese acuerdo con la Federación de AMPAs nos facilita a nosotros la gestión y les libera a las AMPAs de una carga administrativa que hacían de manera totalmente altruista. Bueno, nada, moi ben, eu non podo rematar esta rolda de prensa sin volver a mostrar o meu agradecemento. Persoalmente, privadamente, fago a menudo porque son moitas as cousas que se fan desde servicios sociais, pero públicamente volvo a mostrar o meu agradecemento ao Servicio de Política Social, porque sin eles nin esta resolución de becas nin nada que ten que ver co benestar desas familias que máis o necesitan na nosa cidade sería posible. Así que, unha vez máis, desde aquí, Javier, Teresa, moitísimas gracias. Sin vos, nada sería posible. Gracias. Pregunta Rosa da Voz, con respecto ás bolsas, material e actividades, quería saber cal foi a demanda para esos mesmos servizos do ano pasado. Temos os datos, Javi. Non tenemos o dato do año pasado. Non temos o dato do ano pasado, pero houve un incremento. Sí, pero lo pasamos. Sí, de todos os xeitos podémoslo pasar, podemos pasar o dato a Rosa. Si sabemos que houve incremento desas peticións e que, de feito, o orzamento que se preveu, xa digo, foi de 31.000 euros máis e, polo tanto... É bastante similar, pero sí, vale, buscamos. moi ben. Mais? Sí, unha dúbida. Co tema das axudas para material escolar, para a compra, como se xestiona? As familias fan a compra e despois cos tickets dáselle os cartos ou dáselle os cartos para que fagan a compra. Estou explicando. Sí, el material escolar, cada familia adquiere el material donde estime conveniente. Hay colegios que ya suministran el material a las familias, o cualquier librería de cerca de su casa, de barrio, o cualquier gran almacén tienen absoluta libertad para comprar los libros y adquirir los libros y el material escolar donde quieran. Lo que tienen es que pedir la factura, y ahora en la época, en el periodo de justificación, tienen que presentar esa justificación de que han adelantado el dinero, esa factura, y se les reintegra con la cuantía del material. El material escolar no solamente son libros y libretas, sino que también es todo aquel equipamiento que unos menores necesitan para ir al cole: chándals, ropa deportiva, zapatos, es decir, todo aquello que requiera el inicio de un curso escolar, pensando que los niños crecen en el verano, y a medida que van subiendo o aumentando el curso, pues requieren un material o un equipamiento determinado.
¿Y hay una cuantía más o menos que le pueda tocar por familia, quiero decir, para el material escolar? Material escolar, sí. Sí, son 60 euros por niño. Si justifican menos de 60 euros, se pagaría la cuantía justificada. Y la compra la pueden hacer desde el periodo en que se ha publicado la convocatoria hasta el 15 de noviembre. Claro, porque entendemos, material escolar hay muchos centros que tienen banco de libros, entonces pueden usar libros que han cedido otras familias anteriormente, y por eso es la ampliación que nosotros hacemos al concepto de material escolar, todo aquel equipamiento que un niño o niña necesita para iniciar una actividad escolar. Y hay muchas facturas de ropa y de equipamiento, sí. Las familias ya se les fue notificado que tenían la beca esta de material, ¿no? Sí, vale. Yo tengo una pregunta de otro tema, no sé si hay algo más. ¿Algo más sobre este tema? ¿Y sobre otros temas? Sí, eso, yo quería preguntarte a Mila, porque el alcalde eso dijo ayer que había que estaba detectando un problema con la gente que dejaba en la calle mobiliario, pero de todo tipo, incluso al alcalde hizo referencia al equipamiento de un bar, a mesas y tal, que encontras quizás unos días, y decirte, preguntarte un pouco cuál é a situación, se é un problema. Pois a situación que describiu o alcalde é a que está sucedendo na nosa cidade. Eu podería decir pois que recibo ao longo do día bueno, pois non dúcias, pero dende logo decenas de fotos bueno, da xente que me coñece e que me manda as fotos das situacións que se producen pois ao lado dos contenedores. No mellor do caso, ao lado dos contenedores, e no peor do caso, pois en calquera parte da nosa cidade, nas beiras rúas, ao lado dunha casa, bueno, onde coincide. E eu sí que me gustaría facer un chamamento ao civismo desde aquí para que estas situacións pois non se produzan desta maneira. A mí non me gusta a filosofía da sanción, da penalización, non me gusta nin facer uso dela, nin publicitar que bueno, pois que a partir de agora imos sancionar, que se pode sancionar, porque hai, bueno, unha ordenanza que así o dice, pero xa digo, a min gustaríame facer tranquilamente un chamamento ás nosas veciñas e aos nosos veciños, incluso a aqueles que vexan situacións deste tipo, pois que o poñan en coñecemento, si coñecen quen é a persoa que fai estas cousas, porque de verdade que a nosa cidade non se merece o que está a pasar. E xa digo, é certo, calqueira tipo de ser pódelo encontrar a calqueira hora, en calqueira rúa, e xa digo, no mellor dos casos, ao lado dos contenedores. Volvo a recordar que temos uns puntos limpios que funcionan maravillosamente, donde están ordenados pois todos os enseres que poidamos levar da nosa casa, e se nos é imposible, porque eu entendo que hai moitas veciñas e moitos veciños que non poden desplazarse pois ata o polígono do Tambre para deixar eses enseres, tamén temos un número de teléfono da concesionaria onde o chamalos dannos o día, como moito poden ser 48 horas, pero en 24 48 horas ti deixas o enser pola tardiña e eles recolleno. Entonces, de verdad que eu pido dende aquí que estas situacións nos mentalicemos, nos axudemos uns a outros, denunciemos esa situación, incluso se coñecemos, xa digo, a nosa veciña ou o noso veciño, e digamos que isto non pode ser así, claro. Porque hubo un incremento, non? Me decías, si nos últimos, que no último ano, pode ser o... Sí, o mellor notase un pouquiño máis despois deste tema do confinamento que tivemos, houve moita venta, moita compra online, entón, bueno, pois cando antes compras nun establecemento, pois por poñer un exemplo, compras unha lavadora e cando traen a nova recóllenche a vella, claro, se ti compras online, pois a vella non che recolle. E, polo tanto, parece que o máis cómodo, non sei se é o máis cómodo, pero, desde logo, o que é
o máis horrible e tremendo é que collas a lavadora que tes bella na casa e que a baixes a rúa, sin decir nada, porque xa digo, se non houbera ningunha posibilidade, pero este concello que a concesionaria que neste momento ten, dá a posibilidade de que pódelos chamar por teléfono e eles recollen na túa casa ou en Ser. E ainda que falas ese chamamento ao civismo e as multas, sabemos de canto poden ser, porque, bueno, tamén é un método... De verdad que ao mellor hai algún día que eu sale aquí a decir que vamos a empezar a poner multas a troche e moche, pero non me gustaría defender neste momento eso, porque xa digo, creo que en calquer ámbito da vida a miña filosofía da penalización non me gusta empregala. Entonces, sí que hai unhas multas. Ahora mesmo non recordo ata onde poden ir eses importes, pero, insisto, eu estou segura que si entre todos e todas axudamos un pouquiño estas situacións, poden mellorar moito sin chegar a esas penalizacións que non me gustarían. María Teixeiro, de Onda Cero, pregunta: hai queixas dos usuarios do parque infantil de Transparlamento. As familias reclaman maior limpeza tras as noites de botellón. O venres pasado había restos, botellas de cristal na zona de show. Van a atender as queixas e reforzar a limpeza? Bueno, eu recollo o que dice María Teixeiro. Ahora mesmo non sei se xusto despois dese botellón. Eu o que podo dicir é que o servizo de limpeza funciona todos os días, haxa botellón ou non haxa botellón. Tamén invito a quen sea, ben sea periodista ou no momento que detecte unha situación anómala nese sentido, onde efectivamente quedan restos, que se poña en contacto comigo directamente ou con nós como Concello e o tema verémolo, pero ahora mesmo non son coñecedora que xusto haxa un momento en que ocurriu eso. Tamén di si teñen constancia da presenza de roedores no barrio de Vite, en torno da farmacia. Din que presentaran xa varias queixas no registro. Vanse pasar? Bueno, eu teño que decir a este respecto que non é que sexamos coñecedores dos roedores no barrio de Vite, é que nas cidades, a nosa non é unha excepción, hai unha poboación de ratas que convive con nós. E iso é así. Que sucede? Que en todos os concellos, en todas as cidades, nas vilas, o que temos que tratar é de esa poboación latente de roedores que existen, pois mantelos a raya. Sí que é certo que no barrio de Vite, incluso no barrio de Concheiros, cando se comenzou a obra, no barrio de Vite é frecuente esas roturas das canalizacións que precisamente polos anos que teñen é un barrio onde se producen moi a miúdo. Que ocorre? Que precisamente é o sitio onde os roedores están. Entonces, cando se produce unha rotura e hai que facer unha reparación, abrir a beira rúa, pois os roedores salen para fora. Pero eu teño que decir, para tranquilizar un pouco os veciños e as veciñas de Vite e a todos os veciños e as veciñas dos barrios, que o Concello ten unha empresa contratada anualmente de desratización que 2 días a semana teñen actuacións na cidade. E ademais hai períodos onde os roedores son máis proclives a ter crías, que no outono e na primavera, que aí fanse unhas actuacións especiais na cidade. Por lo tanto, eu tamén, igual que digo o do lixo, digo o dos roedores. Cando alguén teña algunha queixa deste tipo, porque pola súa zona ve máis roedores dos que habitualmente se poden ver, non ten máis que avisarnos e a empresa que temos contratada de ratización trasládase ao lugar e xa está. máis? Bueno, pois moitísimas gracias a todos e a todas, vale?